A Pobra sorteará 2.400 euros en vales de caramiñas entre os clientes da Praza de Abastos. Os gañadores poderán mercar produtos para as ceas de Nadal en Noitevella. As caramiñas protagonizarán un novo Nadal na Pobra do Caramiñal. A Concellería de Promoción Económica pobrense premiará a fidelidade da clientela da Praza de Abastos cun sorteos que forman parte da campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas. Os sorteos de Nadal que van ter lugar nos días 15 e 22 de decembro. Por cada 10 euros de compra, a clientela da Praza de Abastos ten que cubrir os seus datos e depositar esas rifas nunha urna para poder entrar nestes dous sorteos. No sorteo do 15 de decembro, o que se vai sortear vai ser a compra dos produtos da cea de Nadal, e o do día 22 vanse sortear os produtos da cea de Noitevella. Animar a xente a que veña, que se chegue a nosa praza, que ademais este ano está ben bonita e que comprando aquí, pois despois poden comprar os produtos da cea de Nadal e Noitevella e pois que disfruten do Nadal na Pobra. En total sortearánse 2.400 euros en vales de compra e haberá un premio de 400 euros, 2 de 200 e 4 de 100 euros. A concelleira da área, Amparo Cerecedo, convidou a todos os veciños a que se acheguen á praza. Máxica, porque como podedes ver, nós creemos que este ano se vive o que é o Nadal intensamente no que é na Praza de Abastos. Non? Para nós é un dos polos máis importantes, dende a Concellería de Promoción Económica así organizamos para que a praza sexa o centro do Nadal, do noso Nadal da Pobra, de todas as actividades que temos de caramiñeando pola Pobra, pois aquí se van a realizar non só sorteos que decía Sara, os sorteos que xa é o terceiro ano porque teñen moitísimo éxito, a xente disfruta mercando eses produtos de proximidade, de calidade, que se venden aquí na Praza de Abastos. Os obradoiros de Nadal realízanse no mercado municipal, que tamén terá un horario ampliado nestas datas. Abrir a praza en horario de tarde, porque son moitos os veciños que veíamos asomados así na porta cando non estaba aberta e que querían disfrutar deste espacio. Entón a praza abrirá no seu horario habitual de mañán, pero polas tardes, incluídos sábados, vai abrir de 6 a 8, para que así todos os veciños, xa non só da Pobra, do Barbanza e incluso de toda Galiza, que o ano pasado tamén nos dixeron que viñeran, podan disfrutar do que é deste espazo. Horario no que tamén haberá postos abertos, como será o caso de Lusco Fusco, Basoñas Mar Congelados e Amar a Mares. A campaña arranca o 1 de decembro e finalizará o día 20. Neste período, os praceiros darán aos clientes un boleto por cada 10 euros de compra, que eles mesmos deberán cumprimentar cos seus datos antes de depositalos nas urnas da praza para poder participar nos sorteos.